Chámome Cou e vou ser o mestre de cerimonias desta gala. Cumple 30 anos. Dentro da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, pois non pode ser outra cousa que felicitarvos. Moitísimos parabéns, moitísimas grazas polo voso traballo, longuísima vida a Agadea, imos a por outros 30. Grazas. Muchísimas gracias a todos y a todas. A por los siguientes 30. Gracias a Agadea.